presencia del profesor José Antonio Seoane. El profesor José Antonio Seoane es doctor en Derecho por la Universidad de La Coruña, experto en bioética sanitaria por la Universidad Complutense de Madrid, profesor titular de Filosofía del Derecho en la Universidad de La Coruña, miembro de la Comisión de Ética Deontológica del Colegio Oficial de Médicos de la provincia de A Coruña y miembro del Consejo Asesor del Sistema Público de Saúde de Galicia. Él ha tenido a bien poner su conocimiento hoy a disposición nuestra para aclarar y para echarnos luz sobre este tema que nos preocupa. Le damos ya la palabra. Moitísimas grazas ao Centro Pai Meni e as Irmás Hospitalarias polo convite a participar nas xornadas de hoxe, nas quintas xornadas técnicas que me permiten recuperar unha relación que comecei hai moitos anos con este centro e ao que lle teño un afecto especial. A verdade é que non teño máis que confirmar o que se dixo agora. Creo que é un labor importantísimo que están a facer e, polo tanto, que dure moitos anos. A sesión de hoxe será unha etapa máis nesta tarefa, nesta andaina a prol das persoas con capacidade modificada, persoas con discapacidade, persoas con diversidade funcional, en fin, a favor de certos cidadáns que teñen unha vida distinta como todos nós. Agradezo especialmente a María José Bahamonde a súa preocupación durante todas estas semanas previas para que todo saíra ben e por concretar o convite. En sentido, personalizo o meu agradecemento, pero estendo a todos os profesionais e persoas do centro. Nesta primeira sesión, que vai dedicada aos aspectos éticos, aos aspectos xurídicos que correrán a cargo de Marían Pérez del Campo, eu quero facer un panorama desta perspectiva, que é a perspectiva ética, non necesariamente illada do dereito, como veremos, pero, en certo modo, vai servir de contexto a sesión posterior. Unha sesión que ten unha finalidade panorámica para ofrecer ferramentas que nos permitan despois dialogar tanto ao longo da mañá, para a táboa redonda que estará despois do descanso, como agora, e tamén na sesión da tarde, xa con casos máis concretos. E para iso artellei a intervención nestas 6 partes. Unha primeira que, digamos que as 4 primeiras partes o que pretenden é explicar o título da intervención, atención ás persoas con capacidade modificada desde unha perspectiva ética. Comezarei explicando o que é unha persoa con capacidade modificada, ou as diferentes formas de entender o que é unha persoa con capacidade modificada. Despois, o que é a ética. A ética é, en particular, unha modalidade da ética que se preocupa da dimensión asistencial ou do cuidado, que é a denominada bioética. En terceiro lugar, e dentro deste segundo esta segunda aproximación conceptual, que marco ético isto é, que respostas ou criterios éticos temos para atender as persoas con capacidade modificada, e finalmente ocupareime do que é a atención, que tipo de atención podemos prestar ou debemos prestar ás persoas con capacidade modificada. Por lo tanto, persoa con capacidade modificada, ética e atención. E acabarei cunha escolma de propostas para concretar todo o explicado ou exposto nas sesións anteriores e cunhas conclusións máis que rematarán a sesión. Ben, dicía que comezaba por explicar o que eran as persoas con capacidade modificada. Desde o punto de vista teórico, o que unha persoa con capacidade modificada é algo complexísimo. Eu falarei como teórico, obviamente, porque a miña experiencia ten estas características. Eu non son unha persoa
tan achegada a práctica como a maioría de vostedes e, polo tanto, a miña incompetencia nese sentido obríame a calar. Pero sí tentarei explicar como se entende desde o punto de vista teórico o que unha persoa con capacidade modificada, ou, para falar en termos máis comuns, unha persoa con discapacidade, aínda que non é exactamente o mesmo, pero que é a locución que xeralmente se emprega. Bueno, pois tradicionalmente sigábanse estes 6 modelos. Os dous primeiros, o modelo médico e o modelo social, son os modelos característicos para os teóricos. Os outros son modelos evoluídos máis recentes, e remato cun modelo que é o modelo dos dereitos, que, ao meu ver, é o modelo normativo que debería seguirse para atender as persoas con capacidade modificada. Simplemente vou apuntalos, ni siquiera me vou deter moito en eles, porque o que nos interesa é a cuestión máis específica. Que é o modelo médico? Bueno, o modelo médico sintetízase eu creo en 2 ou 3 trazos. Primeiro, a discapacidade é un problema individual. E o que hai que facer é eliminala. Isto que pensa o modelo médico. Por tanto, se trata de curar unha doenza, neste caso unha deficiencia que dá lugar a unha discapacidade, mediante intervencións individuais. Este é o modelo tradicional. Contra este modelo, fronte a este modelo, xorde o modelo social da discapacidade. O modelo social sostén, por así dicilo, a tese antitética. A discapacidade non é un problema individual. A discapacidade é un problema da contorno, é un problema do contexto, un problema da sociedade, que o que fai é deseñar un tipo de sociedade que non permite a certas persoas desenvolver a súa vida, ou que oprime polas súas características. Pensen, por exemplo, nunha persoa con discapacidade física. A persoa con discapacidade física non é unha persoa con discapacidade porque teña unha deficiencia funcional ou porque careza dunha extremidade, senón porque a sociedade non está ordeada para que esa persoa poda se desenvolver de xeito unha persoa xorda, unha persoa con discapacidade intelectual ou de desenvolvemento. O modelo social di que o problema non é do individuo, senón o problema do contexto, e, polo tanto, a intervención ou a atención ten que orientarse a modificar o contexto. Se modificamos o contexto, non existirá discapacidade. Como todos os extremos, algo falla, tanto no modelo médico como no modelo social. E probablemente no termo medio, a saber onde está ese termo medio, estaría a resposta xintada. Seguindo co tempo, aparece un novo modelo que sería o modelo da diversidade. O modelo da diversidade, ou diversidade funcional, que é a locución máis frecuente hoxe en día, o que ven dicindo que a discapacidade non é algo negativo nin positivo, senón unha forma distinta de estar no mundo. Nós somos todos diversos e actuamos de xeito diverso. Por tanto, a chamada tradicionalmente persoa con discapacidade é unha persoa que está e vive no mundo de xeito distinto, con capacidades físicas, sensoriais, intelectuais diferentes. É diversa, distinta. E o que hai que facer é atender ás necesidades diversas desas persoas. Hai un cuarto modelo que le chaman modelo do benestar. Para o modelo do benestar, a discapacidade é calquera circunstancia que impide a unha persoa desfrutar do seu benestar, isto é, dunha situación na que desfruta da vida. Como os anteriores tamén ten problemas, quer dizer, se así, a discapacidade é toda circunstancia que pode xerar un dano nunha persoa ou que pode impedir disfrutar do seu benestar. Pero si apunta algo importante, é que estas persoas merecen, igual que o resto, poder gobernar a súa vida de acordo co seu criterio. Un quinto modelo, que é máis coñecido para vostedes probablemente, é o modelo que chaman o modelo biopsicosocial, que é o derivado da Clasificación Internacional do Funcionamento da Organización Mundial da Saúde, que cambia esa clasificación do ano 80 entre deficiencias, discapacidades e minusvalías, de acordo coa traducción española, e que o que di é que a discapacidade é algo aplicable, é algo que ten que ver coas dificultades no funcionamento. Esa clasificación do ano 2001 aportou algo moi interesante, que foi atender as variedades ou as modificacións da capacidade ou as situacións de capacidade diversa desde un punto de vista constructivo e positivo, porque fala en termos de saúde, non fala en termos de enfermedade, de discapacidade, senón fala en necesidades de funcionamento, intervencións, e, polo tanto, é unha clasificación interesante. E o que fai é
subliñar a pluridimensionalidade deste fenómeno. Cando fala de enfoque biopsicosocial, o que está a dicir é que hai unha cuestión biolóxica, hai unha cuestión psicolóxica e hai unha cuestión do contexto social. En certo modo, a clasificación internacional do funcionamento o que tenta é armonizar eses dous grandes modelos que iniciaron a discusión teórica da discapacidade, o modelo médico ou biologicista e o modelo social que atendía só a dimensión social. Bueno, e todos estes modelos rematan desde o punto de vista normativo, que é a perspectiva que hoxe adoptamos, a ética e o dereito, nun modelo que se chama modelo dos dereitos e que ten como expresión máis salientable a Convención Internacional de Dereitos das Persoas con Discapacidade, que é unha convención internacional do ano 2006, é o primeiro tratado de dereitos humanos do século XXI. E desde entón influe en todos os estados, no caso de España, os estados signatarios, pero España ratifica esa convención e dá lugar a unha serie de modificacións ás normas xurídicas, nas que non vou entrar, probablemente falarán despois, e que o que din é tratar ou atender as persoas con discapacidade ou atender as persoas con capacidade modificada non é unha cuestión que teña que ver coa solidariedade, coa caridade, coa beneficencia, non, é unha cuestión de dereito e, polo tanto, é unha cuestión exixible e se lle pode demandar á sociedade e se lle pode demandar aos poderes públicos que atendan as necesidades das persoas con discapacidade, igual que o resto dos cidadáns. Unha persoa con discapacidade é unha persoa que cidadá exactamente igual que o resto, pero con as necesidades diferentes. E, polo tanto, a ratificación da titularidade dos dereitos das persoas con discapacidade, persoas con capacidade modificada na expresión escollida para estas xornadas, significa a consolidación dunha forma de responder por parte da sociedade, dos profesionais e de todos os cidadáns moito máis beneficiosa para estas persoas. Por lo tanto, me parece que esa perspectiva dos dereitos, que non é só unha perspectiva xurídica, senón tamén unha perspectiva política, unha perspectiva ética, é a mellor forma de atender a situación das persoas con capacidade modificada. Bueno, pois... a ver se así nos vai aquí. E que resumo podemos tirar de todo isto que acabo de contar? Por máis abstruso ou complicado que pareza todo o que acabo de contar, ten unha finalidade, que é explicar que difícil é poñernos de acordo sobre o tipo de persoa que necesitamos atender. Que significa e, polo tanto, como é e que lle debemos ou que lle debe facer a sociedade ou os profesionais. E se eu tiver que sintetizar todo o explicado, diría que a nosa sociedade, e dentro da sociedade estamos todos, nosos profesionais, oscilaron entre dúas actitudes. A esquerda está a actitude tradicional, xa esquecida, polo menos neste centro, pero non en todos os lugares, e non en todas as sociedades. E a dereita estaría o que merece hoxe en día unha persoa con capacidade de modificar. A sociedade, tradicionalmente, ocupouse destas persoas desde unha perspectiva que poderíamos denominar paternalismo beneficente. Paternalismo beneficente significa tratalas como menores de idade e, polo tanto, incapaces de tomar decisións por si mesmas, iso sí, buscando o ben para elas. É beneficente, nese sentido non é nada negativo, pero a determinación de que é bo para esa persoa sempre a facían a alguén diferente, sexa a familia, sexa a sociedade no seu conxunto, sexan os profesionais. Os valores ou as actitudes que estaban detrás desa intervención moitas veces eran actitudes ou valores positivos, como a caridade, a solidariedade, a compaixón, pero son valores que, como despois subliñarei, non sempre se poden exixir. A posición era unha posición heterónoma, isto é, estas persoas apenas tiñan participación ou intervención no proceso de atención e permanecían ou ben nunha situación de silencio, non interesaba escoitar a súa voz, non existían socialmente ou mantíñanse dun xeito invisible socialmente
ou ben tratábase dunha situación de monólogo. Poderían falar, pero estaban marxinadas socialmente. O que se facía é ou non permitir a súa existencia ou levadas a un curruncho dentro da sociedade. Ben, o modelo dos dereitos ou os modelos contemporáneos ou a forma de atender desde a perspectiva da ética é netamente distinta. O que se trata de xulgar o nivel de capacidade que ten cada persoa e as características desas capacidades é estimuladas para que leven adiante a súa vida, recoñecer os seus dereitos, entender que a atención ás persoas con discapacidade é unha cuestión de xustiza e, polo tanto, exixible para todos, que son persoas iguais desde o punto de vista do tratamento normativo, que merecen ser recoñecidas como iguais, coa particularidade de que a igualdade ten dúas dimensións que logo atender. Que son persoas autónomas, pero cun nivel de autonomía distinta, non todas elas autónomas, pero que poden chegar a ser autónomas e que se trata de estimular esa condición. E que o que hai que entender en relación con elas é como un diálogo. Deben participar na sociedade, deben integrarse, deben ser recoñecidas e deben facer escoitar a súa voz, que unha voz que explica unha situación social distinta das persoas. Esta sería, me parece, que a actitude social necesaria para atender as persoas con capacidade modificada. A segunda parte ten que ver coa ética. Falo aquí de dereito e ética, que moitas veces se confunden. Obviamente non me vou introducir nos aspectos xurídicos, pero si quero anticipar algo, é que nin o dereito nin a ética de xeito illado abondan para atender as persoas con discapacidade ou as persoas con capacidade modificada. A ética e o dereito parécense moito, porque os dous son sistemas normativos que guían a acción humana. O dereito e a ética o que nos din é como debemos comportarnos, que é o que podemos facer, que é o que non debemos facer, que é o que debemos facer. Comparten moitos temas, preocupacións sobre a vida, sobre a saúde, sobre a xustiza, e comparten moitas formas de estudar eses temas, que é o que se chama razoamento práctico. Pero tamén se diferencia. A ética fundamenta, xustifica e permite avaliar o dereito e reforza a súa normatividade e a súa legitimidade antes da súa creación, da creación da norma xurídica e despois. E o dereito o que fai é ratificar ou fortalecer a ética. Deixo isto para despois. En concreto, que é a ética? A ética é unha parte da filosofía que se ocupa de reflexionar sobre a moral. Eso que chaman algúns autores filosofía moral ou ética desde o punto de vista teórico. Pero sobre todo a ética para nós o que é un tipo de saber práctico. É un tipo de saber que nos di como debemos actuar, non un saber teórico. Un bo comportamento ético non é un bo comportamento que coñece todo o que fai, senón que sabe facer. É un saber facer. E por iso se di que un tipo de saber normativo que orienta a nosa conducta. En concreto, que o que debo facer para conducir a miña vida de modo bo e xusto. Como podo facer o ben e conseguir a xustiza. Iso é. E para iso podo facelo, ou iso podo facelo, dando 3 pasos. Primeiro, identificando como é a realidade que eu quero tratar. Feitos. É unha tarefa descriptiva, non unha tarefa neutral. Nos describimos a realidade de formas interesadas, de formas axiolóxicas, isto é, introducimos valores a calificar a realidade. Pero eu podo dicir, hoxe o día está gris. Con iso non estou a dicir que é bo ou que é malo, simplemente que orballaba cando viña para aquí. Iso é unha descripción. Se eu digo que mágoa que hoxe haxa orballo, que mágoa que non luza o sol, aí estou introducindo valores. O primeiro que temos que facer é describir a realidade que queremos coñecer, e por iso comezaba coas persoas con capacidade modificada, porque non é igual tratar unha cousa que outra. Feitos, como é a realidade. Despois, valores. E valor é a cualidade de algo ou de alguén, dunha acción, dunha cousa, dunha persoa, que considero apreciada,
e que por iso para min se convirte nun ben. O sol, me gusta o día soleado. Entón, se me gusta o día soleado, ou me gusta a xustiza, ou me gusta a beleza. Eu podo dicir que fermoso é o mosaico que está detrás da pantalla. Detrás da pantalla hai un mosaico, describo a realidade. Que fermoso é o mosaico detrás da pantalla, que mágoa que sexa tapado por isto. Estou valorando, estou dicindo que é o valor, un valor estético, a beleza. E logo podo dicir, debemos coidar ese mosaico para que dure moitos anos e moitas persoas podan disfrutalo. Esa é a acción que eu debo facer se quero protexer a beleza. Esta persoa ten unha deficiencia no desenvolvemento. Describo a realidade. A deficiencia no desenvolvemento non convirte a esa persoa en nada diferente, senón que merece unha atención especial. Estou introducindo xa valores e deberes, estou dicindo como debemos actuar. Por lo tanto, a ética o que nos di é que tipo de sociedade queremos xusta e boa e como debemos facela entre todos. E a bioética é unha parte da ética que se ocupa dos aspectos relacionados coa vida e coa saúde. Por simplificar. Enfermedade, vida, morte dos seres humanos. Dos seres vivos, en realidade, pero especialmente dos seres humanos e a súa relación co resto dos seres vivos. Eso sería a bioética, que ten diferentes seccións. A bioética asistencial, que máis nos interesa no caso das persoas con capacidade modificada, tamén a ética da investigación, na medida en que haxa que realizar investigacións para promover a súa mellora, ou a ética ecolóxica e ambiental. E que características debe ter a aproximación ética ás persoas con capacidade modificada? A primeira e máis importante, probablemente, é que a bioética ou a ética destas persoas é unha ética civil ou cívica. E, polo tanto, non é unha ética profesional. A resposta ás persoas con capacidade modificada non provén únicamente dos profesionais, senón de todos os cidadáns. E civil significa que non é unha ética religiosa ou confesional, senón que hai liberdade de conciencia. Cada religión, cada aproximación religiosa ou cada aproximación non religiosa aporta unha forma de entender o mundo e deben dialogar entre sí para buscar unha resposta común. Por lo tanto, non só os profesionais, senón todos. En segundo lugar, unha ética plural e inclusiva. Plural significa pluralidade de profesionales que deben intervir para dar esa resposta e pluralidade de perspectivas valorativas. Nos entendemos a vida de diferente forma. Damos máis valor a unha cousa fronte a outra, por idade, por sexo, por lugar de nacemento, por profesión. Todas as perspectivas son necesarias, porque a vida é poliédrica e non podemos vela de xeito completo sen contar cos demais. E, polo tanto, eu necesito todas as perspectivas para comprendela. E iso significa entender de xeito ético a vida. Sen a visión da persoa con capacidade modificada, a descripción da realidade é incompleta. E estou falando en termos de feitos ainda, non en termos de valores. E así sucede co resto dos profesionais, co resto de cidadáns. E ética inclusiva plural significa igualdade e liberdade de participación. Todos temos o mesmo dereito a intervir no diálogo sobre a atención que merecen as persoas con capacidade modificada. E todos debemos ser libres para manifestar a nosa opinión e para que sexa escoitada. E logo, entre todos, valoraremos o maior ou menor acerto deles. Hai unha corrente ética que se chama ética discursiva que subliña moito este aspecto. Todos deben participar e todos deben ser escoitados. Iso non significa que todas as opinións teñan o mesmo valor, pero significa que todos debemos poder opinar e logo, entre todos, decidir cal é a visión máis correcta. En terceiro lugar, unha ética deliberativa. A ética deliberativa ven dicindo que necesitamos argumentos racionais, en concreto argumentos razoáveis. Non existe unha decisión racional a priori, senón que as decisións sobre o correcto en cada proceso de atención a persoa con capacidade modificada vaise determinar caso a caso. Racional significa que necesito argumentos racionais. Necesito incluir as emocións, pero non podo moverme só con criterios emocionais ou emotivistas.
A decisión racional oponse a emotivismo, isto é, a reacción baseada únicamente en emocións. Implica tamén que necesitamos capacidade crítica. E capacidade crítica significa ser capaz de argumentar fronte a propostas que non nos convencen. E, polo tanto, que todas as persoas participen, pero ser capaz de avaliar críticamente e rexeitar aquelas que non nos convencen. Pero, sobre todo, e aí insisto, antes falaba, cando falaba de ética plural e inclusiva, o diálogo. Sen diálogo non imos atopar unha resposta ética correcta, sempre vai ser unha resposta imperfecta se non podemos dialogar con todos os implicados. Hai que falar e hai que escoitar. E a resposta ética completa debe atender 3 niveis. Cando se fala da ética, cando se fala da bioética, cando se fala da atención ás persoas con capacidade modificada, o nivel fundamental que ven sendo estudado, que ven sendo comentado, é o primeiro, que se chama o nivel microético, o nivel da relación, a relación asistencial. Falo dun profesional ou un conxunto de profesionais coa persoa, falo das familias coas persoas. Este é o nivel inmediato. Pero existen 2 niveis igualmente importantes. O segundo é o nivel mesoético, o nivel medio, o nivel dos centros e institucións. Isto é, non discutimos cal é a intervención de cada profesional respecto da persoa con capacidade modificada, senón como o centro Paimeni concibe a atención ás persoas con capacidade modificada, por exemplo. E iso requiere unha reflexión ética tamén, non de cada proceso de intervención, senón da concepción que se ten respecto da atención. E a terceira dimensión, que é a máis difícil, pero a que tamén se debe atender desde esa perspectiva cívica da ética, que é o nivel macroético. Como a sociedade, como as administracións responden á situación das persoas con capacidade modificada. Que tipo de prioridades existen no sistema de saúde de Galiza ou nos procesos de atención á dependencia? Esas son discusións que tamén teñen un criterio ético detrás. Non é só unha cuestión primar ou non primar un determinado proceso de atención, significa tomar unha decisión que se pode xulgar desde a perspectiva da ética. E nós podemos facelo así. Uns minutos antes de comezar a sesión se falaba de que o dereito está en todas partes. Eu estou completamente de acordo. E desde que nos levantamos ata que nos deitamos, podemos interpretar xurídicamente todo o que facemos. Non todo o que pensamos, pero todo o que facemos. Éticamente sucede o mesmo. E cabe, por exemplo, unha interpretación ética do proceso electoral que estamos a vivir, sexa das propostas, sexa das eleccións do vindeiro domingo. Pódese xulgar desde a perspectiva da ética que tipo de sociedade queremos. Ás veces se fala en clave política. A clave política deixa de ser unha clave secundaria. Porque as grandes loitas e as grandes revolucións teñen que ver con valores. Eu loito polo que me importa, non polos feitos. Eu polos feitos non loito, eu loito polos valores. E, polo tanto, as tomas de decisións afectan non só a unha determinada persoa ou a unha determinada institución, senón a un conxunto social. Este é o nivel que está en discusión agora, o nivel macroético, que, insisto, non debemos esquecer desde a perspectiva da ética. E paso, creo, a explicar como debo responder, ou como debemos responder desde a perspectiva da ética as persoas con capacidade modificada. E vou facelo dun xeito relativamente sinxelo, sinalando 5 principios, 5 criterios. Primeiro, moi sinxelo, a persoa con capacidade modificada é unha persoa digna. Isto non deixa de ser unha obviedade, pero ás veces hai que lembrarlas para non esquecelas. Dignidade significa, como di a convención que antes mencionaba, dignidade inherente. Isto é, a dignidade é unha característica que non depende da atribución social, senón do feito de existir. Todos existimos, todos somos persoas, todos temos dignidade. E se todos temos dignidade, significa que merecemos ese recoñecemento. E a dignidade o que significa é que merecemos respeto. E merecemos respeto de xeito categórico. Lembrarán a un filósofo alemán chamado Immanuel Kant.
e se non, queda presentado aquí. Immanuel Kant é un filósofo estupendo, algo complicado, pero que ten unha distinción que pode entender todo o mundo. Hai unha serie de obrigas ao longo da vida que non teñen ou non merecen esquecemento. Esas obrigas son imperativos, isto é, mandatos que temos para facernos a vida mellor. Pero os mandatos que gobernan a nosa vida poden ser de dous tipos. Poden ser hipotéticos ou poden ser categóricos. Un imperativo hipotético é un imperativo sometido a condición. Imperativo hipotético. Debo levar un paraugas. Amor. Debo levar un paraugas sempre? Non. Se chove, debo levar un paraugas. Por lo tanto, a condición é a choiva. Só cando choiva, debo levar un paraugas. Pero hai outra serie de imperativos que son os éticamente importantes, que son os imperativos categóricos. Os imperativos categóricos son imperativos que non teñen excepcións, senón que sempre deben ser cumplidos. E di Kant, isto é difícil, pero ainda así o imperativo categórico se pode enunciar. Él nos ofrece tres enunciados dos imperativos categóricos, pero hai un que nos interesa agora, que é a segunda formulación de imperativo categórico, cando di Kant: obra de tal xeito que trates a humanidade sempre, tanto na túa persoa como na de calquera outra, sempre a vez como un fin e nunca meramente como medio. Isto é, cada persoa é un fin en si mesmo e non pode ser instrumentalizado. Eu non podo aproveitarme dos demais para obter un beneficio propio ou proporcionar un beneficio alleo. Iso é dignidade. Dignidade é respectar a outro como unha persoa igual que a mí, e querer que me traten como me tratan a mí, e non instrumentalizado. Significa iso que non somos medios para os outros? Non. Todos somos medios. Eu son un medio ao actuar como relator para vostedes. Podo ser un medio bo ou malo, pero son un medio. Vostedes son un medio para mí. Eu son un medio para os meus fillos. Pero creo que non me instrumentalizo. Simplemente, eu actúo e axudo unha serie de cousas. E os meus fillos son un medio para mí. Os estudantes son un medio para un docente. Todos somos medios para os demais. Pero non tratamos os outros como se fosen únicamente ferramentas ou instrumentos da nosa vida. Iso é a dignidade. A dignidade é respectar aos demais como se fosen o único que existe no mundo. Isto que nos dica. E por iso digo imperativo categórico, porque non hai excepción. Non hai circunstancia persoal, non hai capacidade maior ou menor que entre no xuizo da dignidade. Todos merecemos respeto. E este é o punto de partida para o tratamento das persoas con capacidade de modificar. Segundo principio: autonomía ou liberdade. Autonomía e liberdade é un principio axente, o que nos di como debemos actuar na nosa vida. De xeito libre e de xeito responsable. Isto é, eu podo decidir voluntariamente que quero facer, pero debo dar conta dos meus actos. Eu son responsable, respondo do que eu fago, do que eu decido e do que eu fago. Ser autónomo ou ser libre non significa que son a única persoa que eu podo tomar decisións. Os seres humanos somos unha combinación de autonomía e dependencia. Dependemos de moitísimas cousas, dependemos de moitísimas persoas, pero ao final o noso objetivo é razoar por nós mesmos. En unha expresión fermosísima dun filósofo norteamericano que se chama Alasdair MacIntyre, di: o objetivo do ser humano é convertirse nun razoador práctico e independente, isto é, nunha persoa que é capaz de tomar decisións sobre a súa propia vida. Ese objetivo case nunca o logra o ser humano. Eu ainda estou a aprender, non sei se aprenderei nunca, pero o meu objetivo sería ese: ser quen de tomar decisións acertadas para poder gobernar a miña vida. Ese é o objetivo. E senón, dispornos de persoas que poidan acompañarnos e apoiarnos nese proceso de toma de decisións. Isto é a vida, non é outra cousa. E esa autonomía ten tres dimensións que explican moi ben que tipo de atención merecen as persoas con capacidade modificada e o que imos tratar pola tarde. Cando falamos de autonomía, falamos case sempre de autonomía decisoria. Isto é, se eu son libre ou non para elixir. Esta autonomía inicial. Eu son libre para elixir e teño capacidade para escoller entre diferentes alternativas.
Pero hai outra dimensión de autonomía moi importante para as persoas con capacidade modificada, que é a autonomía funcional. A autonomía funcional non é a capacidade de elixir, senón a capacidade de realizar por un mesmo as decisións que esa persoa adopta, ou que outros adoptan. E lles poño un exemplo da miña vida ou da miña familia. Miña nai ten un proceso neurodegenerativo. E miña nai conserva moi boa relación coa súa irmá Marisé. E cando estamos na casa, me di, José Antoniño, que como me chama ele, é por moitos anos, vou tomar un café con Marisé. E digo, pois nada, estupendo. Dá a volta e pregunta, onde vou? Eu, vas tomar un café coa tía Marisé. Ah, vale, vou. Pasan uns segundos e esqueceu o que quería facer. Cando yo lembro, pois nada, imos, vou coller o paraguas, vou coller a gabardina, vou... Ten autonomía decisoria a miña nai? Por suposto, ela sabe claramente o que quere elixir. Que ela non quere estar comigo, quere estar coa súa irmá. Ten autonomía funcional a miña nai? Xa non. Ela non é quen de realizar por si mesma as decisións. Necesita un apoio, necesita un titor. Que va? Nin de broma. O que necesita é que acompañe o seu fillo, ou o seu home, ou quen sexa. Non, ela pode decir, e debe decir, eu non lle teño que dicir o que debe facer, pero si teño que acompañala para que poida facer o que elixir. As persoas con dependencia, con certas dependencias, non teñen carencias de autonomía decisoria moitas veces. O que teñen é carencias de autonomía funcional. Ou Xavier, que é tetrapléxico. Xavier durme mal, ás 7 da mañá, bueno, ás 7, ou antes está desperto. O que máis lle gusta é tomar un café con leite e ler o xornal, pero o seu asistente persoal chega ás 8. A ele lle gustaría comezar a ler o xornal antes, pero non pode. Ele xa decidiu o que quere facer, pero non pode facelo por si mesmo. Entón, esta dimensión, aí a discapacidade da dependencia, denos unha grande lección. E nos din, diferenciade ben o que é a capacidade de elixir da capacidade de realizar as propias decisións. E cando a sociedade, o dereito, ou a ética, dé unha resposta a nosa situación que non anule toda a nosa autonomía, senón que interveña só naquelas áreas nas que falta esa liberdade. E logo queda outra dimensión que non interesa tanto para agora, pero si o mellor para a tarde, que é a autonomía informativa, que é a capacidade de controlar a propia información. Terceiro principio, dignidade, liberdade ou autonomía, igualdade é o terceiro principio, que está a chegar. A igualdade é a igualdade funciona como contexto. Isto, se eu quero ser realmente libre, necesito unhas mínimas condicións para poder elixir. De que me vale dicir que eu teño capacidade para elixir se non teño alternativas, por exemplo? Iso non é ser genuinamente libre. Iso é unha pantomima. Para ser libres ou para poder elixir necesitamos un mínimo de igualdade. E a igualdade é a exixencia elemental da xustiza, xa desde a perspectiva aristotélica e nas posteriores. E implica non discriminación e, polo tanto, que o nivel de capacidade non dea lugar a discriminación ou a trato negativo, e igualdade real, polo tanto, garantir unha igualdade de oportunidades para poder desenvolver a propia vida. E aí sí que hai que intervir, mediante medidas de acción positiva, de discriminación positiva ou discriminación inversa. Dignidade, liberdade e igualdade. Isto nos vale para todos, pero, como nós somos dependentes, algunhas persoas dependen máis que outras, temos que introducir un cuarto principio. E ese principio é o principio de protección. O principio de protección di algo que, onde non hai liberdade e non hai igualdade, a sociedade debe intervir para garantir un nivel mínimo deses dous factores. Se eu teño menos liberdade, necesito proporcionar máis liberdade a esa persoa. Se non hai igualdade, hai que intervir para garantir un nivel mínimo de igualdade. Pero a protección ten carácter subsidiario. Dicía, a dignidade categórica. Todos a temos por igual. A autonomía e igualdade hai que garantila, pero pode non existir. Pois a protección debe intervir nestes casos, pero ten carácter subsidiario. Iso significa que se eu son libre,
ninguén debe protexerme. Se hai un nivel de igualdade básico, ninguén debe intervir para ofrecer esa igualdade. A protección é necesaria onde se carece de liberdade ou de igualdade. Esta é unha obriga moral e xurídica. E como se consigue? Mediante inclusión, accesibilidade, deseño universal, axustes razoables, pero tendo en conta unha cousa, mediante sistemas de apoio ou protección individualizados. Cada persoa e cada caso ten unha necesidade específica. E o quinto principio é o principio de proporcionalidade, que máis ou menos o que ven dicir é que non hai unha decisión categórica para cada caso, senón que hai que definila situación a situación. É unha característica propia da bioética, é un principio que se chama un principio metodolóxico. Nos di como xogar os outros principios. Isto non vou entrar. Pero poderemos velo nos casos da tarde. Bueno, e a vista de todo isto, como se debe atender a persoa con capacidade modificada? Autonomía decisoria e autonomía funcional. Todos decidimos e todos actuamos. O ser humano se caracteriza por unha cousa, é que toda a vida toma decisións e non lle queda máis remedio que decidir. Estamos decidindo a cada momento e decidimos para axustar o medio ás nosas necesidades. A diferencia do ser humano respecto de outros seres vivos é que é capaz de modificar o medio para axustar as súas necesidades. Non ten que axustarse o medio, senón que é capaz de axustar o medio ás súas necesidades. E faino porque ten un proxecto. O ser humano define un itinerario para a súa vida que quere seguir e iso é o que ele vai decidindo para poder lograrlo. Son decisións deliberadas, prudentes, e son decisións que se toman en diferentes momentos. Un pode decidir agora se é capaz. Isto que chamamos consentimento informado. Pode decidir agora, mentras é capaz, para nunha situación futura de incapacidade. Por exemplo, a da miña nai, prevendo unha situación futura. Isto que chaman a planificación anticipada ou as instruccións previas. Algo especialmente importante nas persoas con capacidade modificada. Ou pode dar lugar ás decisións de representación. Cando unha persoa xa non é quen de decidir, e outra persoa toma a decisión por ela. Bueno, estas serían as definicións das situacións que non veñen agora ao caso. E encamíñome ao final. Se esta situación das persoas con discapacidade, esta é con capacidade modificada, e se merece a atención, que tipo de atención, que medidas podemos tomar para atender as persoas con capacidade modificada? Eu enuncio aquí unha serie de medidas o ideal que non haxa nunca negación da dignidade, que se promova a realización máxima de autonomía, da conservación da capacidade, e que se atenda a igualdade en dúas dimensións. Primeiro, igualdade como semellanza. A persoa con capacidade modificada é unha persoa e, polo tanto, merece igualdade de oportunidades, comportarse ou participar na vida social igual que o resto das persoas. Pero, ao mesmo tempo, unha persoa con necesidades distintas. Isto que se chama igualdade como diferencia. E, polo tanto, esas diferenzas merecen unha resposta social de protección, de apoio, que atenda a súa diversidade ou que dé lugar ao que se chaman os axustes razoables. Medidas máis concretas. Distinción entre autonomía decisoria e autonomía funcional, respetar as decisións das persoas con capacidade modificada, establecer sistemas de apoio plurais e individualizados, sistemas mixtos e flexíveis e, polo tanto, que se axusten ás necesidades de cada momento, que se desenvolva a chamada planificación anticipada, prevendo situacións de perda de capacidade, que reforcen sistemas xurídicos, isto apunto porque o tratará probablemente mañá despois, da garda de feito, que se distingan as situacións do cuidado ordinario das situacións de maior entidade, que se incorporen novos modelos de asistencia ou que se manteña a incapacitación, que haxa un deseño legal dos sistemas de apoio, que se estableza a temporalidade das medidas, que se individualicen, que se simplifiquen os procedimentos, que haxa criterios unívocos, bueno, que se defina legalmente, apunto cuestións
que agora en realidade tampouco me competen a mí. E concluo. Ainda se discute no mundo das persoas con capacidade modificada, ainda que sexa desde a perspectiva teórica, e ás veces non se discute teóricamente, pero latexa na intervención dos profesionais e das familias, que tipo de actitude e que tipo de resposta debe ser dada á situación destas persoas. Solidariedade ou xustiza. Eu creo que a sociedade e a ética mellores aspiran a xustiza. O que acontece é que se esperamos que a xustiza se realice, moitas veces deixamos en atender as persoas con capacidade modificada. E, polo tanto, podería ser necesaria unha actitude complementaria, que sería a solidariedade. A solidariedade non é algo como a xustiza, está alén da xustiza, porque non pode ser exixida. Eu non podo exixirle a ninguén que sexa solidario. Podo louvalo, podo agradecelo, pero non podo impoñer a ninguén que sexa solidario. A solidariedade é un signo de sensibilidade moral, e creo que unha sociedade solidaria, unha comunidade solidaria, é algo éticamente valioso. Pero creo que o progreso moral dunha sociedade é convertir as obrigas de solidaridade en obrigas de xustiza. E, polo tanto, convertir o que é exixible, o que non é exixible, perdón, en algo que se poda demandar por parte de todos. Hai anos, un filósofo alemán que se chamaba Hans Jonas dixo que hai certas virtudes éticas que actúan como virtudes de emerxencia. Isto é, actitudes ou virtudes sociais que deben pasar a primeiro plano cando estamos nunha situación excepcional. Pero que a característica destas virtudes é desaparecer o antes posible. A situación das persoas con capacidade modificada demandou durante moito tempo a solidariedade. E creo que a pervivencia da solidariedade é un síntoma de fracaso da sociedade, que o que necesitan as persoas con capacidade modificada é unha resposta xusta e, polo tanto, exixible por parte de todos a sociedade e os poderes públicos. O que debe facer é desaparecer e conseguir unha sociedade xusta. E unha sociedade xusta, unha resposta xusta, unha atención xusta ás persoas con capacidade modificada implica considerala como o resto de cidadáns e permitirlles que leven unha vida de calidade. E unha vida de calidade, para min, é unha vida que nunca cuestiona a súa dignidade, que permite que usen as súas capacidades do xeito máis autónomo posible, que recoñece a súa liberdade de elección e, polo tanto, a facultade de equivocarse e cometer erros exactamente igual que o resto dos seres humanos, a participación na vida social, a que vivan nunha contorna non discriminatoria e igual desde a perspectiva das oportunidades e que a través de todas estas condicións poidan desenvolver unha vida que sexa feliz para elas, o tipo de vida que queran levar. Mais nada, moitas gracias. Bueno, no sé si alguien tiene alguna pregunta para el doctor José Antonio Seoane. Si hay alguna pregunta, que levante la mano. Bueno, parece ser que no hay. De todas formas, por la tarde como... Ah, perdón. Está bien que nos presentemos. Bueno, pues soy Manuel Martín y quiero agradecerle la magnífica conferencia y preguntarle, hacerle un comentario sobre este binomio al final que ha presentado de solidaridad y justicia, y que tiene que ver un poco con lo que se puede exigir o no se puede exigir, ¿no? Y propone, yo creo que acertadamente, que cada vez, ¿no?, hay que ir inclinando el balance hacia la justicia y haciendo que las cosas no dependan tanto de lo no exigible. Sin embargo, yo el reparo que pongo es que en la práctica diaria con el paciente hay muchas veces muchos elementos que son que realmente marcan la relación y la capacidad de ayudar, que tienen que ver con matices que no son exigibles en justicia. Estoy refiriéndome, por ejemplo, a la humanidad en el trato
o aspectos como el cariño, o aspectos como que realmente no, creo que no son regulables, ¿no? Y que siguen. Es decir, que uno puede hacer una actuación pues realmente justa, ¿no? Incluso técnicamente muy perfecta, pero le puede faltar algo, ¿no? Que realmente se escapa, porque uno puede hacer lo mismo exactamente, pero hacerlo de una forma y otra, y el matiz está en un algo personal que no es exigible, que tiene que ver con un matiz afectivo, ¿no? Y que en cambio al final es lo que, desde mi punto de vista, hace que una acción valga o no valga, porque al final, si hacemos una acción técnicamente correcta, pero fría emocionalmente, ¿no? Entonces, el discurso me ha parecido muy bueno desde el punto de vista teórico, y realmente le felicito porque a mí me ha ayudado mucho, pero me ha parecido que de alguna forma, ¿no?, los aspectos emotivos, ¿no?, y emocionales que realmente luego la relación humana, yo soy psiquiatra y quizás por eso valoro mucho esto, pues son los que dan ese sentido, ¿no? O sea que si realmente yo no pongo esa emoción, en realidad tampoco estoy dignificando, ¿no? Si hago una intervención como muy correcta, pero sin emoción. Gracias. Gracias a vostede polo contamento, que vai nunha liña acertada. Eu si creo que hai intervencións. Unha intervención fría emocionalmente pode ser unha intervención técnicamente correcta, pero unha intervención incompleta, ou unha intervención, desde logo, éticamente mellorable. O asunto é se só se debe exixir a corrección técnica na atención ás persoas con capacidade. E que a miña tese é a que sostén vostede, pero aínda máis exixente. Isto é, cando eu convirto as emocións en algo exixible, estou dando un paso máis. É dicir, estou aliñado con vostede, recoñecéndolle o seu acerto na observación, pero dicindo que iso non é unha cuestión disponible, que non está a dispor dos profesionais ser únicamente correctos desde o punto de vista técnico, senón que hai certas virtudes que teñen que ver coa forma de realización da acción que tamén se deben exixir. Eu non creo que a profesionalidade sexa ter competencia técnica, senón que hai que ter tamén competencia axiolóxica, competencia nos se quere, competencia emocional. Esa é a miña tese. É unha tese, obviamente, non só teórica, senón que se manifesta na práctica, pero o coñecemento técnico é un punto de partida. Se eu non son quen de realizarlo e intervir de xeito que transmita esa profesionalidade no exercicio, non limitada ás cuestións teóricas ou técnicas, senón que non inclúa esa dimensión emocional, é unha intervención imperfecta, unha intervención en que ten razón, en iso sí que é inobxetable. Como podo avaliar eu que esa intervención ten o grau de emoción correcto desde o punto de vista de exigencia? Aí sí que estou de acordo con vostede. Pero a miña tese sería a competencia técnica é só unha dimensión, probablemente a primeira, pero non abonda para garantir esa profesionalidade desa intervención correcta.